a editorial, non? De Ritor Lago son a editorial os libros, hechos aceitan, di que van publicalos, todavía ten que ir a editorial, ten que buscar un ilustrador, que no caso do Perigo foi Miguel Anxo Prado, que é un dibuixante, moi vos conta, o dibuixante que fixo os dibuixos de Perigo Vegetal e de O Futuro Roubado, pois é o mesmo que dibuixo o Severín da televisión galega. Entón é un home que está bastante ocupado, houve que esperar como un ano que pudese facer os dibuixos, e igual pasou nos 4 amigos pillaváns. Tardou un tempo en estar o libro feito, non? Bueno, estou moi contento como quedaron tamén. Eso é algunhas cousas que mudaría, pero que xa non podo facer porque os libros están feitos e non é cuestión de andalos continuamente refacendo, non? Pero en conxunto estou